encabezan a clasificación. Radio Bo día, ointes de Radio Varal. Deu comezo unha nova tempada regular da Liga Nacional de Billarda, a LNB. E te si, me congratula presencial a de 3 equipos. Cambiou o aire que sopra, cambiou o sitio, pero non cambiou a nosa pulsaxe que firme como as arañas que posan os pedreiros desde todo da terra xa. Xente da terra xa, irmáns da Billarda, españois, ningún. A música do huracán, a detención, fusionense con todos nós, para emitir decibelios sonoros tratados de carraxe. Non máis desafiamentos. Obreiros, cuidado. Banqueiros, cuidado.